Cristo mullat. Aí vas a pasear e vas poñendo aquí, podemos facer moito máis de na nosa, bueno, no noso traballo. Igual de importante é mantelas. Mantelas que poñen os panos que non... Esta muestra, que desde logo es increíble, tan colorista, no nos muestra una Galicia triste e negra, sino alegre, festiva. Creo que esto también vale para los diseñadores y diseñadoras de hoy en día que cojan de todos estos vestidos, de todos, pues hay unos vestidos hermosísimos y actuales. Y yo creo que es una gran inspiración para ellos. Porque si no hubiera iniciativas de este tipo, no conoceríamos este legado de las nuestras mujeres. Y por tanto, esta cultura, este mantelo nuestro patrimonio etnográfico, mantelo vivo, para que a lo largo del tiempo las próximas generaciones puedan también disfrutar de él, como estamos disfrutando nosotros ahora mismo, haciendo protagonista de esta xuntanza que tenemos aquí. Pues cuando el nombre de Galicia es sinónimo de moda en todo o mundo, é bon que os galegos e as galegas, por suposto que todos os lucenses, aproveitemos as circunstancias do presente para poñer tamén en valor o noso pasado, porque este é o noso pasado. Creo que é unha labor encomiable que, ademais, dá continuidade pois a eses homes e mulleres que nas súas casas, nas súas vivendas, nas aldeas do noso rural, mantiñan e preservaron estas riquezas durante moitísimos anos. Síntome tremendamente orgullosa de poder ter na nosa cidade, no Bello Cárcere, esta exposición que tanto nos identifica, que así os lucenses e as lucenses, a pesar de que poidan disfrutarlo pois en outras datas aquí, o poden disfrutar e o poden presenciar, visualizar de outra maneira. Eu agradezo moitísimo pois todo ese traballo que, sen dúbida, hubo que facer aquí, de ir aldea por aldea, casa por casa, casi fallado por fallado, falando con moitas familias que guardaban estes traxes. Sabían que os guardaban e sabían que tiñan que guardalos, pero realmente para acabar de darles o valor que tiñan, pois necesitaban que un traballo organizado e un traballo de posta en valor, que xa digo, hai que facelo a través deste tipo de acción. Se demostrara, ademais, que había un... frente a imaxen que algúns queren dar a veces e que non nos coñece, unha Galicia festiva, unha Galicia que apreciaba moitísimo as nosas tradicións. Miraron para estas pezas, non miraron para estas nosas aldeas. Tamén hai unha xustra. O Domingo das Mozas. E estes realmente son os desfiles que, como... No modo. Sí, claro. Eu sempre o digo... Home, é verdade.